A 57 estivo hoxe sobre a mesa da subdelegación do Goberno en Pontevedra. Maica Larriba organizou unha reunión técnica con técnicos do Ministerio de Fomento, entre as que se atopaba a subdirectora xeral de Proxectos. O fin, dar a coñecer e poñer sobre a mesa todas as dúbidas en relación a esta importante infraestructura. La reunión ha sido una reunión de carácter técnico con los responsables técnicos del Ministerio que han venido directamente con los dos alcaldes a los que afecta ese tramo y yo creo que ahí se han puesto sobre la mesa cuáles son los problemas que plantean los distintos responsables de las administraciones por las cuales transita ese tramo y pues, intentar ir avanzando y mejorando en lo que sea posible. Dende o Concello de Barro amosaron unha vez máis o seu posicionamento en contra do último quilómetro desta autovía o seu paso por este Concello. Pero nese último treito, pois, desde o primeiro momento, o Concello tuvo unha posición de que era necesario conectar cara a zona da peaxe da autopista, que sería esa alternativa C5, e non a alternativa C3, que vai directamente ao núcleo habitado de Curro, á zona da igrexa, bueno, a un lugar onde nos parece que ten un impacto social moi grande, non? E dende o Concello de Pontevedra agradeceron nesta reunión e tamén a tramitación desta infraestructura da que se leva falando dende o ano 1999. E nos queremos que se axilice, se nos dixo tamén que Pilar Teiros Hermida xa está o proxecto feito constructivo e se vai a someter a estudio de impacto, queremos que se faga o antes posible. E respecto ao tramo final, nos coincidimos coa postura do Concello de Barro, pero, bueno, as explicacións que se deron dependen do Ministerio do Medio Ambiente, que decide que alternativas se fan. En todo caso, nos apoiaremos sempre que teña o mínimo impacto posible no territorio e que resolva os problemas de mobilidade que son absolutamente fundamentales. A subdelegada quixo facer fincapé en que non está pechado o proxecto de xeito definitivo, co cal, Maica Larriba, insistiu en que o diálogo vai a estar sempre presente nesta e noutras infraestructuras. A escoitar e, lóxicamente, a seguir traballando para que o proxecto concluya, cando se redacte o proxecto, redactese nas melloras condicións e intentar compaxinar as condicións técnicas do proxecto con aspectos máis sensibles que teñen que ver co territorio, coa poboación asentada, co patrimonio, etcétera, que evidentemente, claro, os responsables municipais están a pé de obra e coñecen máis polo miúdo todo ese tipo de problemática que poden xurdir. Dende o Goberno Central dixeron que farán todo o posible para que o impacto no territorio desta autovía sexa o mínimo necesario.